Mirai, estou en Santiago de Albá. Isto é Palas de Rei. É un sitio que vos recomendo vir aquí, un sitio moi interesante. Non vos vou contar máis para que o descubrades, pero un día que pasedes por aquí, vinde. Ver que o que vedes aí ao fondo é cruceiro con pousadoiro onde se pondrían os cadáveres, os cabaleitos dos difuntos, peto de ánimas, fonte, esta fonte moi antiga, posiblemente unha fonte de orixe medieval, seguramente da época da Igrexa, ou anterior posiblemente. E aquí hai un elemento singular, se o vedes desde aí seguro que vai decir é un pío, donde formaría parte do conxunto da fonte, e que había auga para beber, e efectivamente houve auga. Isto foi un pío donde bebían os animais. Fijarse que incluso aquí se fixe un burato para desaguar, caería agua, a agua correría, saldría por aí e seguiría o seu curso, pero se vos fijades non foi esa a finalidade, non foi facer un pío. O que tendes aquí é un sartego, é un ataúd en pedra. É moi normal tamén atopalos en Galicia. O que non é normal é atopar este sartego que, se vedes aquí, ten a forma de dúas cabezas, e aquí estarían soterradas dúas personas. Algúns hai en Galicia, non é este un elemento único, ao mellor algún pode dicir, non, isto é, non é único, hai en máis sitios de Galicia eu atopei destes de doble corpo, por dicir de alguma maneira. O que eu agora estaba pensando era, cando esta xente morrían os dous a vez, morría un, deixábase o hueco para outro cando morría, por que se pondrían a descansar eternamente estas dúas persoas xuntas? Se alguén sabe, que comente. Eu, mentres tanto, quedarei barrenando a ver se son quen de atoparlle unha explicación. Isto, Santiago de Albá, un sartego de doble corpo, posiblemente a xente que sabe destas cousas, estamos falando do siglo VII. Se eu fora unha persona romántica diría que tiñan que ser dúas persoas que se quixeran moito para poñelas a descansar xuntas a eternidade. Hasta logo.